Un experto en pedagoxía terapéutica e un coidador son os dous profesionais que reclama a comunidade educativa do Colexio Vila Xoán Pro Centro. Onte trasladaron a súa demanda ao pleno de Vilagarcía facendo fincapé en que na actualidade un 31% do seu alumnado ten necesidades especiais. Isto fai que os nenos vexan limitadas as súas posibilidades de desenrolar plenamente as súas capacidades ante a falta de recursos persoais e que o profesorado se vexa desbordado, sendo incapaz de atender o alumnado e ofrecerlle unha adecuada atención educativa, o que leva a unha situación de frustración, tanto no profesorado como nas familias do alumnado. Escolarizar a un neno con necesidades educativas especiais nun centro ordinario sen apoios e sen recursos non é inclusión, é exclusión. Así conseguiron o apoio unánime da corporación que asumiu o compromiso de reclamar ante a Xunta a incorporación destes profesionais ao Centro Vilagarcián. Para que vos teñades un futuro, nós temos que reivindicar e apoiar para que teñades unha educación xusta, boa e de calidade. Todo ese diñeiro que vai para centros privados que os pais e nais se poden permitir, pois non vai á educación pública. Despois pasa que non hai mestres, que non hai medios, que os colexios están como están, que as infraestructuras educativas están como están. E iso é o que temos que superar, porque a inclusión é un principio que todos defendemos, pero sobre todo un dereito. En definitiva, nin programas mega, que nos calificamos de megatrola, nin proba plus, nin propaganda barata, que pretenda empañar unha realidade social, unha realidade educativa, que é a falta de recursos que vivides en centros como o voso o do CEDI Vilaxán e, por tanto, sin ningún tipo de fisuras, imos aprobar tamén esta moción. Nos facemos a pregunta ao Goberno que medidas tomaron e que conversacións mantiveron ca Consellería e se de ser así e non fixeron nada, pois nós poremos tamén da nosa parte para que isto se leve a cabo e, como digo, imos votar a favor. Pero cantos escritos tamén remitiron a Consellería para que foran coñecedores desta situación. Tamén por unanimidade saiu adiante unha moción da Esquerda Unida na que se pedía que a Xunta incremente os medios para axilizar as valoracións de discapacidade. Puxolle voz José Carlos Casal, un veciño que agarda dende o 27 de maio por esa valoración. Señores do Partido Popular, vamos a deixarnos de cousas raras, de intereses raros, particulares ou de partido. As necesidades dos galegos e das galegas e de xusticia. Eu penso que deberían apoiar este colectivo. Somos un colectivo suficientemente importante e necesitado. Neste caso, o PP fixo un engadido á moción inicial, que tamén se reclame ao Goberno Central que cumpra os seus compromisos nesta materia coas comunidades autónomas.